Nos facemos proxectos de investigación que nos levan un certo tempo e que, pois, dos que se fundamentan nun montón de materiais que van saindo a medida que os imos recollendo, ¿no? Por Antigonia. É dicir, nos é a inversa, é dicir, a través do exercizo que facemos a través de Antigonia, recollemos moitos materiais que despois condensamos en proxectos pois con máis corpo ou máis concretos, non? Pero si sí, dende logo hai si sí, hai un claro, como dicilo, decir, si sí, hai unha intención política aí detrás, eh.